Buenos días, señor presidente. En primer lugar, anunciar o voto desfavorable a esta iniciativa que trae o Partido Popular respecto de una de las cuestiones importantes do noso país e seguramente na propia arquitectura institucional dentro dun dos órganos de maior relevancia non só honorífica, senón na propia configuración dun Estado que ten que ser democrático e de dereito, sobre todo pola transformación que de facto se está incorporando nesta proposta de reforma. Estamos diante, decía, de un tema importante. Decía García Trevijano que estamos, hay como tres tipos, ¿no?, de administración: administración activa, administración consultiva, da que estaríamos a falar neste siglos, e administración que ten a ver con o exercicio do control por parte do Executivo. En todo caso, un modelo que trae causa despois do nacemento do Estado moderno é que, se cabe, debería de ser reforzado nesas funcións consultivas, é dicir, de garantizar que todas as decisións que se adopten efectivamente estean suxeitas a ordenamento xurídico e, en definitiva, ao predominio do Estado de Dereito. Certo, verdade, é que esta norma mellora, teño que dicilo, porque ten pasado tempo a redacción técnico-xurídica dende o ano 95, pero é certo que latexa un pulso de transformación forte do propio Consello Consultivo. Certo tamén é que detrás de esta proposta está o informe COBE. Non cabe unha dúbida, a subcomisión de duplicidades pulaba pola supresión directa de órganos de control, que se mella que o Partido Popular son de, cando menos, perigosos. Falaba claro da supresión dos consellos consultivos, decía con desprezo, ademais, que esa reproducción de 17 consellos consultivos ao longo de todo o Estado, o mesmo que del discurso de antes, pues, encarecía, non? A democracia, e mesmo tamén pulaba pola supresión dos valedores do povo e tamén de, dos consellos de contas. É certo que esta proposta política non chega a pedir a supresión do Consello Consultivo, pero insisto, o espírito da norma que aquí debatimos efectivamente latexa unha transformación do propio organismo, mudando en razóns sustanciais. Por unha banda, deixa de ser só un órgano de carácter consultivo para incorporarlle cuestións que nos, dende logo, non compartimos, como é a posibilidade de que o presidente, a presidencia da Xunta de Galicia, a persona, poda interesar a redacción dun proxecto legislativo. Nos entendemos que esa é unha acción extemporánea á presidencia da Xunta de Galicia. A redacción, as propostas legislativas teñen que sair do Parlamento Galego na sede na que estamos, e non, dende logo, de órganos, insistimos, que son alleos a esta cuestión. Pero que, ademais, efectivamente, incorpora aspectos que son, cando menos, para nos combatidos, ¿no? E é que, efectivamente, hai como unha trapela na propia definición, na propia regulamentación que se fai, de que, efectivamente, parece, ¿no?, que o feito de que los cinco membros que ata agora componían o Consello Consultivo na parte electiva, pois tres deles serán elexidos por esta Cámara. Pero, efectivamente, isto é unha trapela, porque veremos como, de facto, despois, pois hai auténtico control político por parte da presidencia da Xunta de Galicia. Falo claro, é sorprendente que esta proposta que se trae aquí a debate, eu onte repasei que prácticamente todas as normativas, 2 de 17 consellos consultivos do Estado español, non hai ningún que elimine o que era o artigo 14 o anterior, da lei do 95, no que exixía a obriga de rendir contas á Cámara Parlamentar con esa memoria anual que antes dicía o precepto que tiña que ser no primeiro semestre do ano. É inaudito, que por unha banda, unha trapela de que sí, tres dos cinco membros son elexidos por esta Cámara, pero despois a esta Cámara impedimosle o control efectivo de, o balance que ata agora ven facendo justamente este Consello Consultivo, e ademais creemos con grandeza e con bastante rigor. Por outra banda, tampouco, e é un tema discutido, nos non compartimos que efectivamente se elimine, ¿no?, en algún dos preceptos pois cuestións que se cualifican como que non poden emitir
máis que dictames de legalidade e non cuestións de oportunidade, ¿no? Di a propia, o propio precepto. E é certo que hai algún consello consultivo, o de Madrid, creo, que fala de impedir, non, perdón, o de Madrid justamente fai o contrario, incorpora a posibilidade de incorporar debates de oportunidade. Eu cito aquí simplemente a lei do 80, a lei orgánica que desenvolve o Consello de Estado, e que justamente entende un autor que non será discutido, García Trevijano, pois di que máis allá da función consultiva sigue que incorporar cuestións que son de oportunidade. Eu vou poñer un exemplo, porque repasaba onde, preparando esta intervención, pois justamente un elemento que pasou e que é de máxima oportunidade. Por exemplo, dictamen no ano 2006, cando houve que disolver o Concello de Marbella, semella que temos un caso por aquí perto que podería pasar o mesmo. Efectivamente, houve unha consulta de oportunidade, entendendo que era unha razón de gravidade e que, dende logo, se debería de pronunciar, como así fixo, o Consello respecto dunha cuestión de máxima urxencia. Efectivamente, o Consello en 48 horas resolveu con un dictamen que supoño que vostedes coñecen, que foi justamente no dictado no ano 2006. Por tanto, nos non compartimos só esa función consultiva, quitándole, como fai a proposta política, as funcións de oportunidade, porque hai moitas razóns de oportunidade, por exemplo, a que vimos de debatir no momento anterior, respecto do que opinou xa o Consello de Estado sobre cales deberían de ser as líneas de mudanza da reforma electoral. Xusto todo o contrario do que debemos de facer. En segundo lugar, hai cuestións bastante cuestionables, non? A primeira de elas é que a trapela é que 3 dos 5 membros son elexidos polo Parlamento de Galicia, pero de maneira inaudita, e non acontece ninguna das regulamentacións que temos nos distintos consellos consultivos, agora a presidencia de ese consello consultivo é dictada, nomeada a dedo pola presidencia da Xunta de Galicia. Na regulamentación anterior estaba se elexían entre os membros que compuñan o consello, e agora é unha petición a dedo por parte da presidencia da Xunta de Galicia. Isto é politizar o órgano consultivo. E non somente é politizar o órgano consultivo con esta cuestión de nomear directamente a presidencia dese órgano, que debe ser absolutamente independente, senón que ademais o feito de incorporar a posibilidade de que a Secretaría Xeral, a posibilidade non, o precepto é claro, salvo que mude, o precepto é claro, e di que a Secretaría Xeral ten voto na proposta que se fala. Comprenderán vostedes que eso sí que é radicalmente eliminar a independencia nun órgano, insisto, que ten que ser consultivo. É dicir, se a Secretaría Xeral ten dereito de voto, está claro que vai a votar o que se lle transmita por parte do órgano executivo. Por tanto, dende logo, isto chirría nunha concepción democrática que debe pular, ¿no?, por órganos independentes e órganos, ademais, que ata agora fixeron un magnífico traballo. Segunda cuestión, terceira cuestión. Home, tamén sorprende bastante que a proposta que fai o Partido Popular establezca presidencias, expresidencias de primeira e de segunda, non? En función de o tempo que se estivera no goberno, permanecerán un tempo no mandato ou non. Falo claro, se se estivo un mandato, a duración será de 6 anos, e se non se estivo, máis dun mandato, pois a duración pode ser de 12 anos. E, por suposto, non compartimos esa limitación que se fai dos 75 anos, cando a maioría dos consellos consultivos, polo rango que ten os consellos consultivos, en parte, sobre todo, en parte non, no que ten a ver con as expresidencias, obviamente, teñen carácter vitalicio. Por outra banda, tampouco compartimos unha redacción que é torticera, se se me permite a expresión, porque, efectivamente, no artigo 8, vostedes falan de gardar, do deber de gardar segredo. Claro que eso estaba xa contemplado na lei anterior e está contemplado en todas as normas que regulamentan os consellos consultivos. O que pasa que antes había unha frase que determinaba o contido de gardar segredo na mentras estamos discutindo ou deliberando sobre esta cuestión. Cousa que esta frase, casualmente, desaparece, non de xeito casual, que xa remato, desaparece da proposta política que se está a facer.
E por outra banda, efectivamente, dende logo, nós non compartimos a mudanza que se fai do propio órgano, que se vai a transformar pola propia composición. Agora se fala de que ten que ter profesionais dirixidos fundamentalmente as materias constitucionais, xurídicas e tributarias, e mesmo isto tamén se traduce particularmente na obriga de dictamen preceptivo, incorporando materias, competencias ex novo e que non existen tampouco nos outros consellos consultivos, que son as materias tributarias. En definitiva, e como resumo, hai contaminación política nesta proposta. Cando é a presidencia da Xunta de Galicia a que nomea o presidente, a presidenta do Consello Consultivo, e cando lle estamos dotando de voto, de posibilidade de voto, a Secretaría Xeral nese órgano, é evidente que finalmente non é un órgano independente, senón que vai a estar absolutamente suxeito ás directrices que dende o goberno de turno se lle den. Por estas razóns e moitas outras, imos a votar en contra desta proposta.